podes imaginar, pois, Xa. cada unha Ten a súa peculiaridade, non? Exacto, diferente a outra, ainda que todos temos en común que temos dor, inflamación, pois que che dicía, non? Rigidez, dificultad para os movimentos, reuma, se non me comes reuma, que son máis de 250. 50 te podes imaginar, pois, Xa. cada unha Ten a súa peculiaridade, non? Exacto, diferente a outra, ainda que todos temos en común que temos dor, inflamación, pois que che dicía, non?